Noia vén de presentar a 8ª Festa do Berberecho, un evento que alza o municipio como referente gastronómico e marisqueiro e que busca promover o produto estrela da ría, o berberecho. Tras anos en desfrutar da experiencia completa, o Concello de Noia xa está listo para abrir as súas portas a unha das súas festividades máis emblemáticas e tradicionais, a 8ª Festa do Berberecho. Levaránse a cabo os vindeiros xoves 6 de novembro e domingo 9 de novembro, cunhas xornadas que buscan poñer en valor o produto estrela da ría, o berberecho noiés. Despois de uns anos recuperamos o que é a parte da festa de degustación. Estes últimos anos non se fixo e, bueno, para nós e para o goberno creemos que é algo fundamental a defensa do noso produto estrela e dunha parte importantísima da nosa economía que é o berberecho. O programa desta 8ª edición contará con actividades gastronómicas, culturais e solidarias. O xoves 6 de novembro é o día máis completo. O recoñecido cociñeiro Pepe Vieira, quen está galardoado con 2 estrelas Michelin, visitará os bancos marisqueiros de Noia e pola tarde ofrecerá un show cooking na Praza de Abastos, un evento que necesita de inscripción previa para poder participar debido ás prazas limitadas. Pola tarde realizará un show cooking no mercado municipal de Abastos, a Praza de Abastos, para unha reducida afluencia de xente que tendrán que reservar no correo electrónico da confraría, que é cofradía@cofradianoia.org, e se poderán reservar plazas limitadas, que habrá 30 plazas limitadas, e a continuación, unha vez finalice este show cooking, faremos a presentación co Concello das xornadas que falamos vai de tapas. O día culminará coa presentación do Vai de Tapas, un percorrido polos establecementos hostaleiros locais que ofrecerán creacións culinarias elaboradas con berberecho. Unha iniciativa que funciona en todos os concellos e en Noia debería funcionar tamén. De feito, nos anos que se fixo había unha afluencia importante de público e esperemos tamén que este fin de semana se dinamice a parte da defensa do berberecho a hostalería. A xornada de exaltación será o domingo coa gran degustación popular na Alameda a partir da 1 da tarde. O berberecho proporcionará o principal sabor dos diversos pratos, entre os que destacan empanadas ou arroz co tito molusco. O toque solidario chega a raíz deste acto, no que a veciñanza poderá realizar un donativo a beneficio de Cáritas e Cruz Vermella, entidades de fin social que colaboran co evento. Sempre mostraremos o noso apoio, como dixen anteriormente, a defender o noso produto estrela e o que ven sendo unha parte importantísima da nosa economía que nos últimos anos, desgraciadamente, motivado seguramente a cuestións de distintas variables difíciles a veces de explicar, pero que deberíamos buscar solución, entrou nunha fase un pouco de baixa productividade e esperemos que co tempo vayamos recuperando esta productividade e esta playa que temos, que é un ben principal. Coa celebración da Festa do Berberecho, Noia reafírmase como referente gastronómico marisqueiro de Galicia, promovendo un produto único que combina tradición, calidade e compromiso social.